Eu sempre digo que esta é a casa de todos os galegos e que aquí sempre arde un lumiño que nos canta a todos. Un lumiño que mesmo quenta o forno, roxa o forno, no que se coce o pan, digamos, da ilusión e da esperanza con que moitos visitantes chegan á casa de Rosalía. Aquí se pasaron privacións, fame, miseria, vamos, eso está, tiveron que empezar a vender os libros todos da biblioteca, vivían prácticamente da caridade pública. Dentro da casa, un lugar emblemático, desde que esta casa se abriu ao público en 1971, é o cuarto de Rosalía, é a cama na que morreu Rosalía de Castro. Imos conservar tamén este detalle histórico da flor na cama de Rosalía, esta flor que Maruxa Villanueva, que de algún xeito quería reencarnar o espírito de Rosalía, pois depositaba aquí nesta cama. Rosas, cando había rosas, e camelias, cando había camelias. Sempre se dixo que pediu abridas fiestras que quero velo mar. Cando en 1950 veu visitar a casa Dona Gala Murguía, que era filla de Rosalía, pois preguntáronlle Bouzabrei e os estudosos da vida de Rosalía de Castro, preguntáronlle: Dona Gala, foi certo que Rosalía de Castro pediu que lle abrisen as fiestas para velo mar? Sí que foi, pero Dona Gala, desde aquí non se ve o mar. Entón, Dona Gala contestoulles: ai, meus filliños, daquela non había estas árbores, nin había estes edificios, e que ben se vía a vela dos galeóns subir ata Cesures polo Ulla. O enterro foi prácticamente unha reunión de moi poucas persoas, e cando a enterran, colócanlle unha cruz de madeira. A presión da inmigración e as minorías prenacionalistas que sabían o que representaba, comenzaron a premer para que o seu nome fora máis recoñecido. E aí é onde veu a idea de trasladar os restos mortais da Dina a San Domingos de Monaval. Pero é curioso que cando en 1891 se fai ese traslado, aínda unha parte do establishment reacciona violentamente. E en concreto o arzobispado de Santiago de Compostela négase a que se lle pronuncie un responso. Nai do país tras a súa morte, pero por riba de todo, muller ceiba en vida que soñou e escribiu unha patria, debullando no ar versos e historias. Ela, que nunca tivo casa en propiedade, atopou nesta o espazo preciso da súa inmortalidade.